Bos días a todos e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa que convocamos cada venres para dar conta dos asuntos máis destacados da Xunta de Goberno da Deputación. Hoxe aprobamos novas actuacións para seguir mellorando a mobilidade na provincia por un investimento conxunto que se achega aos 900.000 euros. Por un lado, a Xunta de Goberno aprobou sacar a licitación por un importe de 272.525 euros as obras de humanización do entorno da Praza da Galeguidade do Concello de Muras. A Deputación financia íntegramente esta importante actuación a través dun convenio de colaboración que, se lembran, en setembro o presidente e o alcalde asinaron. Ademais, a Deputación tamén asume o procedemento da contratación da obra. O proxecto, que ten un prazo de execución de 3 meses, contempla diversas actuacións que teñen como obxectivo humanizar o centro do Concello de Muras, ademais de crear un espazo de convivencia que dará un maior protagonismo aos peóns, reducirá a velocidade dos vehículos que transiten por esta zona e mellorará a accesibilidade. Vaise xerar unha única plataforma de pedra e formigón que unirá as fachadas dos edificios coa alameda da Praza da Galeguidade, coa intención de unificar estas dúas zonas. Ademais, renovaránse as suministracións públicas e dotaránse de novas luminarias e mobiliario a esta zona. Por outra banda, na Xunta de Goberno desta mañá tamén aprobamos a adxudicación de 2 proxectos importantes para a mellora das estradas provinciais ao seu paso polo Concello do Páramo e polo Concello de Ribadeo. Polo que respecta ao Concello do Páramo, adxudicouse por un importe de 106.819 euros o proxecto para renovar